Na actualidade estase a executar a segunda fase da actuación no treito entre a rotonda da Ponte de Catoira e Leiro. Os traballos seguintes, desde o Leiro, a parroquia onde remataron os traballos na fase anterior, hasta chegar tamén a empatar coa propia rotonda. Non? Son unhas obras íntegramente financiadas pola Deputación que permitirá que todo o vial prácticamente desa estrada entre Bexo e Rianxo, cando conclúan os traballos, estarán rematados. Aproveitaremos tamén así para reasfaltar varios cruces de estrada que financiara o Concello tamén para favorecer a colocación de saneamento, sobre todo na parroquia de Isorna, algún na de Leiro, que previamente a estas obras xa fixéramos os cortes, contando que estiveran realizados antes de que se procedera ao asfaltado, non? E así permitiu tamén o acceso máis doado ao servizo de saneamento e abastecemento dunha serie de vivendas en Quintáns que, grazas a iso, poderán contar con esa pequena rede e esa actuación xa realizada con carácter previo. A pesar da mellora da seguridade, o Concello bota en falta a dotación de beirarrúas nalgunhas zonas de especial tránsito peonil que agardan se poidan executar nun futuro. Hai unha pequena espiña que é algún tramo de aceiras que preferiría que tuvesen rematado e que non se incluíu neste proxecto. Seguiremos insistindo coa Deputación para que non lo acabe permitindo ou ben realizar eles directamente ou ben que poidamos nós facer no tramo final de Palleiro, non? Que é un tramo pequeno que está sin aceiras e que hai varias vivendas, non moitas, pero sí que as suficientes para que houbera unha pequena actuación de colocación de aceiras que agardemos que o poidan retomar. O investimento total das dúas fases ascende a máis de €500.000 financiados íntegramente pola Deputación da Coruña.